porque son, hoxe en día, os únicos que están creando algo de emprego no noso concello. Entón, a esa xente, xa que non podemos incentivar vía gasto, polo menos reducir a presión para vía o ingreso. Nós de momento temos capacidade potestativa para decidir si subimos ou baixamos determinadas tasas ou determinados impostos. Entón, nós actuaríamos por aí e serán as propostas que fagamos, que son diametralmente opostas ás do Partido Popular, que van no sentido de pagar os 2 millóns de euros de débeda que ten o Concello, débeda bancaria a longo prazo, medio longo prazo, a cumplir ese objetivo, en 3 anos tela pirada, e despois que 3 anos pagando débeda a bancos, para despois ter un Concello coas rúas feitas un desastre, sin investimento real ningún, e prestando cada vez menos servicios, e despois a xente máis desfavorecida, pouca ou ningunha axuda. Hablaba antes, señor Polo, de esos planes de obras y servicios, y a raíz de este asunto, el gobierno local anunciaba recientemente la culminación de obras correspondientes a este plan, pero de años anteriores, sí, ¿no? De varios años anteriores. ¿Cómo valora el BNG esa ejecución, esa culminación, ¿no?, de varias obras? A ver, nós aí temos que ser moi clariños e moi francos. O goberno do Concello de Fene, neste ano e medio, fixo, nese sentido, o que tiña que facer: contratar e adxudicar as obras. E nós aí, nada que decir, mas que darlles, nese sentido, a noraboa aos veciños do noso Concello, que levaban 5 anos, 4 anos, 3 anos, 2 anos, 1 ano, agardando polas obras do 2007, do 2008, do 2009, do 2010, todas esas obras aprobadas por unanimidade no pleno, obras nas que todos os grupos políticos nos puxéramos de acordo, e máis, as do 2007 eran obras que xa viñan do último goberno do BNG do Concello de Fene, aprobadas en novembro do 2006. E a incapacidade do goberno do Partido Socialista en facer o que fixo o BNG todos os anos, en 28 anos, que era cada ano adxudicar as obras do plan de obras e servicios do ano anterior, é dicir, algo que era ABC da administración. Pois o Partido Socialista, e este foi además un dos motivos que de maior desencontro do BNG co Partido Socialista no Concello de Fene, foi incapaz de gastar 2,5 millóns de euros en obras, en renovación de auga, que se está vendo ahora na Rúa da Fraga, na Rúa Alta, na Rúa do Cruceiro, obras propostas ademais polo BNG, moitas delas, saneamentos, reparacións, asfaltados de camiños, cuestións que estuveron absolutamente abandonadas, e hai que decir que en este ano medio esa tarefa si se cumpliu, afortunadamente, pois senón se perderían os cartos. A nosa insatisfacción, porque sempre ten que haber algunha crítica, lóxicamente, cando se executan estas obras, que moitas delas, efectivamente, nos as denominamos urbanismo de corredoira. Quero decir, o Bloque durante moitos anos foi moi estricto e intentou ser respetuoso co plan de urbanismo. É dicir, que se unha rúa media 8 metros, había que intentar facela 8 metros. Claro, nestes plans podemos ver que pola presa e por outras circunstancias moitas cousas quedaron estreitas, é dicir, muros que había que retranquear non se retranquearon. Bueno, hai ese tipo de deficiencias, pero bueno, non vamos a ser nós hipercríticos cando outros durante 4 anos non fixeron nada, non? Entón, nese sentido, nada que decir. Nós aí, a única cuestión é esa, non? Que si se podía ter avanzado algunha cuestión, algo máis, pero bueno, tamén somos conscientes que nun ano executar os 4 plans pendentes tampouco era ni burocráticamente, ni despois desde o punto de vista do seguimento da execución das propias obras fácil, non? Entón, bueno, tampouco, de feito, xa digo, estas obras foron aprobadas todas por unanimidade por toda a corporación, porque, repito, son servicios básicos que ya había que dar á ciudadanía, ¿no? Bueno, señor Poli, después de haber hecho este balance sobre lo hecho por la Diputación en Fene, y en una época en la que desde algunos partidos, incluso sectores, se ha cuestionado la labor de la Diputación y su futuro, ¿cuál cree que debe ser el futuro de estos organismos, de las Diputaciones? Desde o noso punto de vista, a Diputación é un ente a desaparecer, porque a xente se ten que dar conta. O plan de obras e servicios da Diputación deste ano son 250.000 euros, pero o Concello de Fene ten 6 millóns de euros de impostos, de tasas e impostos que recauda dos nosos veciños e veciñas, e o recauda a través da Diputación a meirande parte deles, do cal unha porcentaxe desa recaudación vai para a Diputación. Estamos falando que un 5% de 6 millóns, non é exactamente así, son 300.000 euros. A Diputación non nos dá nada,
A Diputación nos fai unha xestión, nos cobra por ela e despois nos devolve un diñeiro en forma de plan de obras e servicios cun criterio redistributivo e unhas subvencións pequenas a servicios sociais, a cultura e deportes, pero son competencias que son ou municipais ou autonómicas. A Diputación como ente tiña que desaparecer, non ten sentido, non fai o labor de coordinación que ten que facer, non o fai, e en moitos casos, sobre todo na Diputación de Ourense, se é paradigmático, non? O servilismo, o clientelismo e todos os calificativos tremendos que se queiran colocar aí. E además un ente radicalmente antidemocrático. Quen escolle a Diputación Provincial? A xente sabe quen escolle o presidente da Diputación? Quen escolle a Diego Calvo? Eu non votei por Diego Calvo para presidente da Diputación. Entón, claro, un ente así, de elección indirecta, que se escolle entre os concelleiros e alcaldes, claro, no Bloque Nacionalista Galego, que somos absolutamente asamblearios e democráticos, facemos unha asamblea, facemos propostas para diputados ou diputadas provinciais, as votamos e iso logo refrendamos os concelleiros e concelleiras eleitos por cada partido xudicial. Vaya rollo, quen o entendeu isto? Claro, pero no Partido Popular eu garantizo que non fan unha asamblea para preguntarlle aos militantes quen quere. E claro, non é o mismo o do Partido Popular que o do Bloque Nacionalista Galego, que en este caso además entrou para estar na oposición. O do Partido Popular, o diputado ou diputada provincial, entrou para formar parte dun goberno dunha diputación e para ter a presidencia desa diputación. Bueno, eu creo que un ente dese tipo que xestiona unha cantidad de dinero tiña en todo caso que ser democrático radicalmente, non de libre elección. A diputación ten que desaparecer, as súas funcións son perfectamente asumibles polos concellos ou comarcas, asociación de concellos, dependendo do tipo de cuestións, como por exemplo o tema dos bombeiros, quero dicir, cuestións que se comarcalicen, e o resto das competencias teñen que ser da Xunta de Galicia. Que sentido ten que a Diputación teña a estrada que vai de Carballo a Santiago de Compostela, ou a estrada que vai de a rúa en Narón a Concepción Arenal, quero dicir, rúas urbanas nun caso e noutras rúas que unen vilas importantes. Non ten sentido. As que unen vilas teñen que ser da Xunta ou cidades e as que son internas dos propios municipios teñen que ser dos municipios. E non hai máis ente territorial. Hablaba antes de los bomberos, hablaremos de ese servicio en unos minutos, pero antes hay que hablar, y refiriéndonos también al ámbito municipal y también quizás al ámbito del turismo, quizás lo toque, hablamos ahora del Camino de Santiago, porque el BNG ha presentado alegaciones a este trazado, en cuanto al trazado y en cuanto a las delimitaciones, ¿no, señor Polo? Sí, nos descoñecemos cal vai ser o alcance desa delimitación, o DOGA, a Xunta de Galicia, a través de Patrimonio, sacou unha delimitación alá no mes de outubro, delimita unhas bandas de influencia no entorno do camiño, que ademais é unha cousa bastante difícil de entender, porque nos sitios vai a 30 metros, noutros a 100, noutros a 200, por exemplo, aquí por Ferrol, a delimitación é, basicamente, a rúa central pola que vai e os edificios colindantes, non? Os que dan directamente aí. En outras zonas se vai a 500 metros, co cal non é moi entendible, non? E despois, esa afección en que vai beneficiar ou en que vai perxudicar as persoas afectadas. Para que se afectan as casas na curva de Santa Ana, en Fene, ali salindo de Fene á man dereita pola Estrada Nacional 651, naquela volta, aí el grupiño de casas están afectadas cando nin ven o camiño. É dicir, van ter que pedir permiso ao Patrimonio para cambiar unha tella, para cambiar unha fiestra. É dicir, nós o que decimos aí, e unha das alegacións é que se desburocratice eso e que o camiño hai que protexelo como camiño. E nos entendemos con casco antigo, que determinado tipo de zonas poden ter un nivel de protección determinado ou de autorizacións, pero a rúa do Concello de Fene, que é Camiño de Santiago, irse 100 metros a cada lado desa rúa non ten... Estamos falando da zona urbana do Concello, non? É como se aquí afectan o Concello de Ferrol, porque pasa cerca o camiño, non? Nós non lle topamos sentido a esa delimitación tan amplia en uns casos e tan estreitas noutras, que despois, e fixemos conjuntamente cos compañeros de Cabanas esta alegación, precisamente porque é curioso, en Fene colle o polígono industrial e en Cabanas cambia de marxe e desaparece a afección ao polígono industrial de Vilar do Colo. É dicir, unha cousa que non o entende ninguén que vexa a amplitude desa afección. É dicir, en Fene colle a fábrica de pintura Steinper
a un lado e parte do polígono ao outro, e cando cruza o límite de Cabanas un poquinho máis adiante, só o núcleo de Laraxe. Pola parte esquerda da estrada, nós non entendemos ese baile, non? E despois, en canto ao trazado, hai dúas cuestións que non coincidimos, non? Coa proposta. Aí na zona de Cabanas, que se desvía o camiño actualmente, vai paralelo á Estrada Nacional, pero polo polígono de Vilar de Colón, limítrofe entre a parte de atrás das casas de Laraxe e o polígono industrial. Digamos que serviría de digamos, de fronteira, non? Entre zona de protección e de fronteira entre o polígono industrial e as vivendas. Curiosamente, neste plantexamento que fai a Patrimonio é cruzar a Estrada Nacional, cruzala para o lado de Laraxe, para o marxe esquerdo, ir por Laraxe, marxe esquerdo, por onde está a residencia de anciáns, e volver a cruzar, logo desa zona de Laraxe, volver a cruzar a man dereita, non? Cruza dúas veces a estrada dun xeito que nós tampouco entendemos, é moito máis lógico ir polo outro lado, porque sirve de barreira natural ese camiño e a súa protección, tanto para distanciar e diferenciar a zona residencial da zona industrial, e ao mesmo tempo, ali está o nacemento do río Ba, que xa circula por ali, que xa ten unha zona tamén de protección, é dicir, que coincidirían, se superporían en certa maneira esas zonas de protección, e despois que o camiño por aí baixa a unha zona de boscosa, próximo ao Marco de San Lourenzo, é dicir, a zonas que, bueno, e a capela incluso de San Martiño do Porto en Cabanas, que ten sentido que vai cerca da capela de San Martiño do Porto, incluso para os peregrinos que queren serar ali unha Compostela, é dicir, non entendemos esa desviación pola parte de arriba, non obedece a un criterio lógico e, sobre todo, a perigosidade que hai que cruzar a estrada demasiadas veces, non? E despois en Fene, actualmente o camiño vai por Fonte do Campo, onde está o Museo do Humor, a Casa da Cultura e a Pista Polideportiva, vai por ali, además se amañou hai uns anos aquela fonte, para que tamén vai ler de punto de parada, unha zona tranquila, coa Pista Polideportiva, que se ven un grupo tamén para ali, incluso en algún ano santo teñen dormido peregrinos no baixo da Casa Cultura, que había unha zona de colchonetas, quer dizer que xa estaba ali esa zona de equipamento de servizos, e, curiosamente, despois de estar xa algúns anos funcionando así o camiño, volven a unha traza antigua que é pola zona de Casabella, que é paralelo, pero facendo unha subida ali á zona de Casabella, que nós tamén decimos que o normal é que se mantuvera pola zona de abaixo. E esas foron, basicamente, as alegacións que fixemos, coa idea fundamental de mellorar a traza do camiño, e no tema das influencias, das afeccións tamén, minimizalas, porque casi todo é solo urbano, tanto o industrial do polígono, o núcleo de Laraxe, como a zona de Fene, a zona do Sartego, iso todo é solo urbano. Non entendemos que en solo urbano o solo urbano é, además, non un solo urbano casco histórico, é dicir, é un solo urbano residencial moi moderno. Cando digo moi moderno, non ten prácticamente nada nin 100 anos en ese tramo, non? Entón, bueno, tampouco os niveis de protección deben ser específicos, que o plano delimita, pero non fala de proteccións, non di que vai pasar con esas zonas, ¿no? Veremos qué resultados tienen esas alegaciones. Ahora, si hablábamos de ese servicio de bomberos, ¿se debe comarcalizar con urgencia, señor, por el servicio de bomberos? A nosa comarca, e nos presentamos mocións en todos os concellos da comarca, precisamente por esa cuestión. Ao Partido Popular se lle enche a boca de falar de compartir servicios. Presidente, que hai que fusionar concellos, compartir servicios. Nós estamos totalmente de acordo coa idea. De feito, presentamos mocións dicíndolle a Ferrol, a Narón, a Fene e os demais concellos da comarca quen ten obligación en prestar servicio de bombeiros. Ferrol e Narón, porque teñen máis de 20.000 habitantes. Ben, pero os demais temos dereito a ter unha asistencia en caso de un accidente de coche, un incendio, etc.